Hola a todos, moi boas. Menudo día de solazo que temos hoxe. Pero é importante, fundamental, diría. Por que? Estamos en Cangas. Estamos concretamente na zona da Magdalena, na zona de Darbo, na parroquia de Darbo, coñecendo esta finca, unha finca edificable, a venda. Se estades buscando un terreo para facer a vosa vivenda, moito ollo con esta finca polo seguinte. Unha finca de case 14 metros de ancho, de máis de 1000 metros cuadrados, pero fundamental é soleamento. Temos orientación leste, é dicir, sol desde primeira hora da mañá. A pendente do terreo, descendente. Pendente perfecta para calquer tipo de vivenda, para calquer tipo de construcción. Vistas non as vedes, como estou vendo, ao fondo a ría, é dicir, vistas abertas. Conclusión, un terreo perfecto para os que buscades facer a vosa vivenda unifamiliar. E ademais, conta unha posibilidade que é de aumentar o terreo disponible incorporando unha finca que vedes detrás das árbores de 2000 metros cuadrados máis. Por certo, todos os que xa coñecedes as vivendas house e que estades interesados pero non tedes terreo, esta sería a finca perfecta por accesibilidade, soleamento, por pendente do terreo. Así que xa sabedes, consultádenos, unha chamada, un mail ou esperámosvos aquí. Venga.